Un ano máis, o Teatro Colón acollía a última hora da tarde de onte a Gala da Cultura da Deputación da Coruña. O evento, no que se contou cunha ampla representación da Corporación Provincial, estivo presidido pola titular de Cultura desta institución, Natividade González, así como o propio presidente Valentín González Formoso. Na gala fíxose entrega dos galardóns ás persoas e asociacións gañadoras dos premios convocados polo Departamento de Cultura da institución provincial durante o pasado ano 2024. Entre os galardoados figuraban Loli Rodríguez e José Antonio Bonet, gañadores do Torrente Ballester de narrativa tanto en lingua galega como castelá, Sandra López e Laura Suárez no castelao de banda deseñada, Érica Esmorís e Rosa Aneiros no Raíña Lupa de literatura infantil e juvenil ou Gonzalo Hermo no González Garcés de poesía. Tamén se entregou o premio Antonio Fraguas de artesanía, que foi a parar a Borja Canedo na modalidade tradicional e Ezequiel Franchi na contemporánea. O grupo Carabela recolleu tamén o premio Fran Pérez Narf de música e María Encarnación Otero e a asociación Andar cos Tempos fixéronse co Begoña Camaño a Acción Cultural pola Igualdade de Xénero. Outros dos premios entregados onte foron o Jesús Núñez de Arte Gráfica e Luís Casado de Fotografía, que foron a parar a José Andrés Santiago e Vicente Fraga, respectivamente. Na gala deste ano tivo tamén un protagonismo especial o encaixe de Camariñas como símbolo de reinterpretación da tradición popular.